A data 2 de maio nos recibimos unha mensaxe do portavoz da oposición onde se nos manifesta que calquer urxencia vai ir arriba e ademais está por escrito que adiante con todo tipo de urxencia para sacar adiante, por suposto, esos orzamentos ou a moción de confianza. Curiosamente, no día de onte, despois de varias negociacións entre o Partido Socialista e dunha serie de promesas que eles terán que explicar, pois aparece esa última novidade. Que podo decir que si hai un goberno serio e rigoroso, e eles mesmo onte o asumiron, é o actual e non hai alternativa